A brétema lambe as rochas e baila coa auga. Das pingueiras caídas na rúa, a xente pasa polas beiras rúas coa melancolía acubillada baixo paraugas. Van tarareando un fado, o fado da tristeza e a Rosalinda. Cervexa, petiscos, inauguración de vida en imaxes gravadas en bromóleo de prata imaginado. Como un guindastre no medio da cidade, achegado ao porto inesquecible do que nunca quixemos partir. Que o vento encha as velas de novo, que os estandartes laranxas sinalen o camiño. Prosigamos a nosa peregrinaxe, tal e como indica o compás. A rota cara ao horizonte que nos agarda. Camiñemos, superemos o impreciso destino, os valados que nos impiden avanzar. Hai tempo que damos pasos cara atrás, que camiñamos sen memoria. Silencio, apagando o tempo, ollando as miradas que mudan os espazos vatos. Non existo. Son lumeira, o mar a bater nas rochas de amor, que non existo sen as cotovías. Estou aquí agardando polas arbitrariedades da constante de Flavia. A castaña con preves axeunllou en rugas, nun caldo de vermes incinerados onte. Chorados pola terra, terra ferida por mans destructoras, vaguas salgadas, en fin, buscando un novo mundo. As ideas frente ao indicio do capitalismo, vaiamos cara a claridade das claraboias. A luz dos insectos, aqueles que choran no solpor. Dalle, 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 eu así non podo. Rompo o poema. Recompone as palabras deste quebracabezas, escrevendo no cristal da memoria. Hai palabras que se reviran e berran, e deixo a pegada dos meus pensamentos futuros. No gume da foucia temporal, fumada entre cartos, sen cifrar. Cartos que mercan a alma e desprezan a vida. Que noxo. Por que sempre gañan os mesmos? Sempre vexo o mesmo espectáculo na pantalla. Adormezo, con rabia, de facer parte deste absurdo escenario. De uñas longas e pés brandos, con peugas rosas nun pico sacro. Espido na noite. Escuridade, blasfemia, aos ollos de quen mira. Silencio provocado pola normalidade. Que me desacouga como un miope sen lentes, e pecha os ollos e non ve nada. Jake LaMotta segue en pé. Tensiónanse os músculos para resistir os golpes. Semellan a facerse as fendas intensas, mais os pés mollados rozan a friura e tremen. Nun calzado grande e comprido, que aperta nas noites violáceas de nubes. Cúmulos en olladas de porcelana perdidas, en futuros rostros descoñecidos. As pegadas do tempo márcanse fundamente, datas enraxadas acobillanse nos ombros cansos. Por tanto, suster nas pías afastadas, por tanto ollar, vías formadas de soños. Camiños de ferro que percorre un convoio mixto de ouro e púrpura. Os camiños de ferro percorren máis costas, o poema é encaixe de chumbo que levita. Como un santo feito de plumas, non, acredito na humanidade. Cansa de pusilatos infinitos, érgome do chan máis unha vez. Son como unha raíz que procura sair do sulco, expandirse cara a luz, nacer da terra. Só ela nos sustenta no universo. A terra e luz crían vida complexa. De respiración anaeróbica, nun cuadrilátero de parasitas eucariontes. Véxome como un esperpento abstrato na ringleira inevitável do ocio forzado. Sucumbo a tanta precariedade, só fica resistir e aguantar. Aguardar a que saia o sol entre os roeiros, resistir este frío pétreo que entra. Síntome rea condenado ao desarraigo, baixo a cúpula dictatorial do medo, rota. Quero gritar ata que me falto ar. Non vou aceitar este xugo represivo. Non vou aceptar este cao, seguirei coas luvas en alto. Non ficarei en calma, nin finarei en silencio, morderei coa rabia do irredento o teu ouvido. E cuspirei no ollo do mundo todo o desprezo que sinto pelo sistema arcaico. Toda a rabia contida nos tendóns, queresme por cepos nas pernas, na lingua. Construísme unha lápida fría, grandísimo fillo de puta, mas acabarás antes tú nela. Pois eu xa teño lápide, xa teño tumba, un recordo líquido no cemiterio. Unha estación para pasaxeiros en esperanza, illados tras a porta pechada.
habitantes tristes sin futuro, vítimas dun grande dragón ou serpe, que devora implacable as vísceras dos febles, e sacia a fome, enterra os osos como un cão. E fican no cadaleito dos esquecidos, seu un número inmenso nun mar. nun mar cheo de nostalxias, e de infindas cores azul turquesa. Do mar nun día soalleiro, un tubarán cruza a praia. Un regueiro de sangue cobre a auga, avermellada de cor do crime atroz. Que nos persegue imperialista e multiplícase especulativo dende o egoísmo. Despésase unha incógnita, doulle voltas á cabeza e conclúo. O orballo mollanos as cosas, o pasado bate con forza, esnaquízanos os ollos. Non queren que vivamos, que soñemos, queren esclavizarnos e reducirnos a sombras. Permaneceremos en pé, berrando, lutando, nas rúas as pegadas impresas. Inician a marcha cara a autodeterminación. Sob a bandeira branca azul, cantaremos un novo amanecer. Poema 1. Un amor imposible en cada beixo. Perdón. Quixen decir unha dor impasible en cada verso. Poema 2. Estábamos calados, un enfrente outro, tanto tempo. E sabes, meu amor, que cando há tanto silencio xunto non se poden escrever versos, pois as palabras necesarias están ausentes. Poema 1. Unha vez que pase o temporal e amaine o lume que nos queima por dentro, voltaremos á nosa casa para seguir vivindo como sempre. Poema 2. O son vai para cima. Miña voz é un berro silenciado en Pena Trevinca a 2146 metros de altitude. O son vai para cima. O millo e os feixóns, a montaña e a seiva, os paus e o lume, os zanantes e a seiva, o tempo e a caracola, as botas e os guaraches, os brigadistas e o espello, a terra e a comunidade, o tempo e a caracola, as botas e os guaraches, os brigadistas e o espello, a terra e a comunidade, a terra e a comunidade, os cabelos e a tranza, a crianza e o rebozo, os adobes e a casa, o tempo e a caracola, as botas e os guaraches, os brigadistas e o espello, a terra e a comunidade, o tempo e a caracola, as botas e os guaraches, os brigadistas e o espello, a terra e a comunidade. O sorriso de Diana e as preguntas de Camilo, as canicas de Brenda e o papalote de Yasmín, o café de Mauro, os soños de Andrea, as tallas de Raimundo, a curiosidade de Denís, os frijolitos de Graciela, a responsabilidade de José, o chofer, as historias de Juan, as salsas e o chile de Estela, a constancia de Chucho e a morriña de Ángel, as palabras de Juliana e a aperta inmensa de Prócoro, e a despedida de Brenda que me dixo: ya se va mi peloncito. Ás veces solta ese pícaro sorriso, outras veces ponse nerviosa. Mamá necesita comprensión e mimos. A idade, a xenética e quen sabe que mamá perdendo un pouco a memoria. Pero lembra ben as cousas do pasado, compárteas, revíveas e compárteas con intensidade. Seica, esas son cousas das neuronas. Hai nas ribeiras verdes, hai nas risoñas praias, e nos penedos ásperos do noso inmenso mar,
fadas de extraño nome, de encantos non sabidos, que só con nos comparten seu pracido folgar. Hai entre a sombra amante das nosas carballeiras e das curtiñas frescas no vívido esplendor e no rumor das fontes espíritos cariñosos que esos que aquí naceron lles dan falas de amor. As sombras pasean drogadas pola cidade e os corazóns son de plastilina verde. Hai que en fin se chorar, mais ri nos seus adentros. As sardiñas sulfatadas cantan unha canción de amor na ribeira. As ontas continúan a súa loita diaria, quizáis horaria. Eu vexo que as gaivotas pasan a voar como un jumbo do trinque novo. Teño unha sensación de perda irrecuperable. Ábrense os semáforos unha vez máis. O meu suéter ten unha boliña grave, como se caíse a tensión eléctrica. As gotas ouvean a súa turbación contra os vidros. As mans das árbores gastadas, as ninfas pasean as súas olladas tranquilas e sosegadas. Ábrense as anelas de novo. Xa non chove, sae o sol e as teleoperadoras penduran os cascos en sinal de rebeldía. Convértense en bailarinas de ballet. As olladas están cansas e as vaguas baixan pelas meixelas. É o cansancio dos días. Comedido quizáis ante calquera movimento brusco que nos vaya a deixar sen luz. E por iso fixei ben os 4 puntos cardinais para que non te perdas. Ben sei que te resultou extraño escoitarme historias que nada tiñan que ver, tal vez, connosco. O que lantexa en cada rozamento casual das nosas mans, pois o reflexo do iris non é virtual e a pupila palpita a máis que a alta velocidade. As miñas verdades son para que non te perdas. Nesta primavera que deu en florecer, eu ando a procurar manter a chama acesa e que non confundas a flor cun espellismo. Nomeo a flor, mentres vai caendo a tarde, e o meu desexo agarda, por imposición propia, agora sen tabaco. O meu desexo agarda, agora e sempre, por ti. Unha, abrázame. Con tan pouco ti podes montar as pezas todas. É que non che gosta o xogo. A segunda, son unha nena caprichosa para ti. Ti para min es un ogro. Ainda podemos facer un conto. A que agardas, papel en branco? A que agardas? Por mí? Que queres de min? Que escupa saliva sentimentaloide? Que che confese que me gusta esa muller? A que agardas, papel en branco? A que agardas? A que ispa o hedonismo incontido? A que che escriba nesta outra estrada de garfos esquecidos da inmemoria? A que agardas, papel en branco? A que agardas? A que o seme de tinta azul deixe preñado un verso de pai descoñecido, nai solteira, vivindo no libro do rexistro dos autores que non publicaron? A que agardas, papel en branco? A que agardas? Déixame darche a licenza, por unha vez, de seres ti quen fala, e ser eu o secretario. A que agardas, papel en branco? A que agardas? A que a celulosa se cubra con letras de lura de min? A que agardas, papel en branco? A que agardas? Gosto tanto da túa pureza que non quero manchar a virxinal presenza que non me hipnotiza, e así quédome mirando e pensando que versos debería agasallarte, e mentres me decido pasan os anos
e non escribo nada, e contemplo o paso do tempo mirando unha folla en branco. Até os malditos, os escritores, tentam percorrer o caminho dos sacrossantos. Ou seja, a pessoa que vive da escrita já é subejamente conhecida. À porta não lhe faltam formiga, baseira, quero textos, as editoras quero publicar. Claro, os malditos, aqueles que são malditos e que querem também graminhar os mesmos caminhos, também vão. E depois enchem a caixa, digamos, através do multibanco, enchem a pança. Mas também não vou ler, embora tenha escrito outra vez. Senão ia, dado o facto de eu ter de dizer algo a seguir, nunca mais sair daqui. E vocês já estamos sem lugares. E depois, pronto, este vou ler. Literatura, bênção ou maldição? Sempre uma bênção, porém de massa humana. Por muito masoquismo que haja, mas não há noção de raiz que seja visível, que faça morrer, envolvendo o conhecimento. Por este, haverá sempre seguidistas da prole, que ponha nu, falo da casca sentida, da suposta maldição que nada escamoteia, de tal casca quebradiça de erva seca e orca, poderão imitar as piranhas, roendo miolos dos tubarões, daqueles benditos, fala dos outros escritores. Em suma, na vertente dos ditos malditos, haverá sempre uma terceira pessoa, não estava a dizer, o comentado, o maldito e o trovador, isto é, o eterno empirista da cousa. Un flashback trasládame ás veces o silente fotograma de cor sepia, cor do recordo. Oriéntame cara a memoria máis próxima, fundida nos escenarios abertos, onde o tempo é parte dun lance, parte do diálogo transcrito na superficie das pedras, nas pegadas que moran o extenso chan, no que a brétema baixa levita por enriba das follas mortas, soterradas. E inverno, erguese un pano, e na escena aparece un computador nun con, o carón no corazón do monte, unha meixiña medita. As liñas dos petróglifos do outeiro do cribo envíanme SMS vía email. Has de cantar que che dar zonchos, has de cantar que che dar moitos. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar que morro da pena. Cantar, meniña, na beira da fonte, canta dareiche boliños de pote. Canta, meniña, con brando compás, dareiche unha prolla de pedra do lar. Papiñas con leite tamén che darei, sopiñas con viños, torresas con mel. Patacas asadas con sal e vinagre, que saben a noces, que ricas que saben. Que feira rapaza, se cantas faremos, festiña por fora, festiña por dentro. Canta si queres, rapaza do demo, canta si queres, dareiche un mantelo. Canta si queres na lingua que eu falo, dareiche un mantelo, dareiche un refaixo. Co son da gaitiña, co son da pandeira, que che pido que cantes, rapaza morena. Co son da gaitiña, co son do tambor, que che pido que cantes, meniña, por Dios. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van como rosas, cando ven como negros. Cando foi, iba sorrindo. Cando veu, viña morrendo, a luciña dos meus ollos, o amantiño do meu peito. Aquel, máis que neve branco, aquel de dosuras cheo, aquel por quen eu vivía, e sin quen vivir non quero. Foi a Castilla por pan, e Saramagos lle deron. Deronlle fel por bebida, peniñas por alimento. Deronlle, en fin, canto amargo ten a vida no seu ceo. Castellanos, tedes corazón de ferro. Ai, no meu corazonciño xa non pode haber contento.
que está de dor ferido, que está de loito coberto. Morreu aquel que eu quería, e para min non hai consuelo. Só hai para min Castilla a mala lei que vos teño. Permita Dios, castellanos que aborrezo, que antes os galegos morran que ir a pedirvos sustento. Pois tan mal corazón tendes, secos fillos do deserto, que si amargo o pan vos ganan, dadeslle o envolto en veneno. Aló van, mal bocadiños, todos de esperanza cheos, e volven, ai, sin ventura, con un caudal de desprezos. Van pobres, e tornan pobres. Van sans, e tornan enfermos. Que anqueles son como rosas, tratádelos como negros. Castellanos de Castilla, tedes corazón de aceiro, alma como as penas duras, e sin entrañas o peito. Entroes de palla sentados, sin fundamentos soberbos, pensás que os nosos filliños para servirvos naceron. E nunca tan torpe idea, tan criminal pensamento, coupo en máis fato as cabezas, nin en máis fato os sentimentos. Que Castilla e castellanos, todos nun montón, a eito, non valen o cunha erviña destes nosos campos frescos. Solo pesoñosas charcas, detidas no ardente suelo, ches Castilla, que humedezan eses teus labios sedentos. Que o mar deixou-te olvidada, e lonxe de ti correron as brandas augas que traen de prantas sen semilleiros. Nin árbores que che den sombra, nin sombra que preste alento. Llanura e sempre llanura, deserto e sempre deserto. Isto che tocou, coitada, por herencia no universo, miserable, fanfarrona, triste herencia foi, por certo. En verdad non hai Castilla nada como a ti tan feo, que aínda mellor que Castilla valera dicir inferno. Por cada foches, meu ben, nunca tal o veces feito, trocar campiños floridos por tristes campos sin rego, trocar tan claras fontiñas, ríos tan murmuradeiros por seco polvo que mollan as vaguas do céu. Mas, ai, de onde a min te foches, sin dor do meu sentimento, e aló a vida che quitaron, aló a mortiña che deron. Morreches, meu queridiño, e para min non hai consuelo, que onde antes te vía, agora xa só unha tomba vexo. Triste como a mesma noite, farto de dor o peito, pídolle a Deus que me mate, porque xa vivir non quero. Mas, en tanto non me mata, castellanos que aborrezo, ei, para vergonza vosa, eivos de cantar xemendo. Castellanos de Castilla, tratade ben aos galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón, e eu non me acordo xa será aquel cravo, de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo, que tanto me atormentou, que o día e noite sin cesar choraba, cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición, e douno de Dios, e arrinqueino, mas quen pensara, despois xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era dolor, soupen só que non sei que me faltaba en donde o cravo faltou, e sei que tiven soidades daquela pena, bon Dios, este barro mortal que envolve o espírito, que o entendera, Señor.